Mañá é o Black Friday, Vernes Negro, día no que os comercios presentan unha gran oferta de descontos nos seus produtos. Unha data que os compradores agardan con entusiasmo, pero que supón un hándicap para os pequenos negocios. Por elo, dende a Asociación de Comerciantes Zona Aberta de Vilagarcía non se suman a esta campaña. Perxudican evidentemente a todos os propietarios, non? Ti tes que seguir pagando a Seguridade Social, tes que seguir pagando os alquileres, tes que seguir pagando os impostos e o beneficio vai a mermar moitísimo, entón por eso é moi perxudicial. O Black Friday ten a súa cara oculta cos pequenos negocios. Os comercios locais non poden facer fronte aos descontos das grandes empresas. O feito de que as grandes cadenas e grandes marcas fagan uns descontos pois increíbles, como poden ser un 30, 40 e un 50%, fai que os descontos nas tendas pequenas pois sean irrisorios para os clientes, claro. Moitos compradores agardan o Black Friday para poder facer as súas compras de Nadal. Isto provoca que os pequenos comercios vexan moi dificultada unha campaña clave para os seus negocios. Outro dos perxuicios, fai anos a campaña de Reyes era unha campaña que funcionaba moitísimo para os comercios, todo o mes de diciembre era un mes boísimo, hasta incluso, aínda que as rebaixas pois comecen xa próximas ás Navidades, funcionaba moi ben porque, bueno, a xente pois compraba para regalar e agora, claro, a xente merca estes días e o resto do mes pois non fai esa compra que, bueno, que é unha compra máis de goteo, máis importante para nós. Dende a asociación sinalan que a única maneira de apoiar o pequeno negocio é modificando a legislación e concienciando a veciñanza da importancia do comercio local. A regulación de temas de rebaixas, de aperturas e, sobre todo, as ventas de internet, a regulación das ventas de internet é importantísimo e concienciar a xente que somos unha parte imprescindible no texido económico da cidade, entón que se non mercan no pequeno comercio, os peches pois afectan indirectamente tamén a eles, a súa forma de vida. O sea, nos queremos que Vilagarcía pois crezca, nos queremos que este moito máis decorada, pero todo eso sai dos nosos impostos tamén, e polo tanto, se os peches se siguen, ao final, pois todo isto vai mermar a Vilagarcía. Cada ano a comarca perde centos de comercios, o que afecta ao resto de negocios das vilas. Un feito para preguntarse canto perdes aforrando no Black Friday.